boas, son Antonio Basanta, asistente de políticas do Comisario Europeo de Pesca e Océanos, Costas Cádiz, e tamén, como a vos, fun alumno do Instituto Monte Castelo de Burela, do que me sinto, por certo, moi orgulloso. E moi orgulloso tamén desta nova andaina na que este instituto toma parte desta unión como agregado e embajador das institucións europeas, neste caso do propio Parlamento. Europa celebra neste ano o 80 aniversario do final da Segunda Guerra Mundial e o 75 aniversario da declaración de Robert Schuman, un dos fundadores desta Unión Europea da que hoxe disfrutamos. Pero Europa é moito máis que unha unión de 27 estados onde temos un mercado común e unha liberdade de movimento que nos dá unha función fundamental para constituirnos como sociedade. Europa é un paraugas que ampara, apoia e axuda aos Estados membros, a estes 27 Estados membros que forman parte da maior unión de dereitos que hai dentro deste mundo. E iso non é unha cuestión menor. Todas as políticas chegan a cada recanto de Europa, desde Fisterra hasta o extremo de Grecia e desde Estonia hasta o último recanto de Portugal. Pero todos somos parte de Europa e todos debemos participar. Por iso, eu quero animarvos a que participedes na vida europea. Agardo vervos en breve por Bruxelas para que coñezades de primeira man como funciona non só o Parlamento, que é unha institución da que traballamos man a man, sino tamén da propia Comisión Europea, na que hoxe nos integramos unha boa parte de españois, de galegos e tamén de mariñáns. Así que, desde aquí, tamén enviarvos ese saludo e esa esperanza para que vos tamén formedes parte da seguinte xeración de europeos, porque merece a pena participar nesta vida.